Ten 57 anos de idade, naceu en Carballiño, en Ourense, está casado, ten 3 fillos e un neto, ademais un neto recente. Doutor en Medicina pola Universidade de Santiago, é médico de profesión e tamén funcionario da Consellería de Sanidade en excedencia. Saltou a política primeiro co CDS, malia que no ano 91 pasouse o Partido Socialista de Galicia. Político de fondo, foi, entre outras cousas, secretario provincial do seu partido en Ourense, voceiro do PSDG na Deputación ourensá, alcalde de Carballiño durante un período de 10 anos, conselleiro de Medio Ambiente entre os anos 2005 e 2009 co bipartito, deputado autonómico entre o 93 e o 95 e de novo desde 2005 ata a actualidade. Desde a caída de Touriño en 2009 é o secretario xeral do PSDG e o seu candidato á presidencia da Xunta de Galicia. Don Pachi Vázquez, boas noites. Boas noites. Abrimos con vostede esta tempada de entrevistas neste espacio en Nove Acción. Mañá estará connosco o candidato do BNG, Francisco Jorquera, e pasado mañá o candidato do Partido Popular á presidencia da Xunta, Alberto Núñez Feijóo. A actualidade manda, naturalmente, teño que preguntarle por esa operación Pokémon que nos trae os xornalistas de cabeza estes últimos días, supoño que a vostede tamén. Como coñeceu a nova e que pensou o xoves da semana pasada? Estaba vostede, ademais, nun almorzo informativo, cando lle dixeron que o alcalde de Ourense fora detido pola policía. Pois recibino como todos no mundo, non? Sorpresa, non daba crédito. Primeiro creín que non entendera ben, non? Pero depois, por desgracia, si entendera ben. Vivindo unhos momentos difíciles, duros, malos para a política, malos para as persoas, malos para os partidos, non? Pero, bueno, eu creo que hai que sobrepoñerse. Estamos en un momento que hai que deixar moi pouco margen a que as cousas, digamos, colaterales interrumpan unha gran decisión que vai tomar Galicia para os próximos 4 anos. Eu hoxe falei co alcalde, eu creo que o alcalde está analizando a situación en poucas horas. En poucas horas sabremos cal é a solución que plantexa el, non? De todas maneiras, é un momento duro para todos nós. Decisión que pasa por dimitir. Bueno, pasa por o que el acorde, non? Pero, en todo caso, eu creo que el mantén a súa inocencia. Mantén a súa inocencia, mantén que quere defenderse, e el buscará o camiño máis axeitado para defenderse, non? Por lo tanto, que eu teño que ser tremendamente respetuoso con unha persona que, evidentemente, ten unha importantísima acusación, que el mantén a súa inocencia e que el é o que ten que axudarlle a todos a escoller o camiño que menos daño lle faga a il e aos ciudadanos que representa a todos. Por lo tanto, eu teño que ter respeto para que sea il quen decide en estes momentos. Eu creo que nas próximas horas sabremos todos cal é o plantexamento que nos fai. En fin, esperar que estas cousas pasen pronto, porque fan daño á credibilidade política e son moi dolorosas. En calquera caso, unha nova como esa, en plena pre-campaña electoral, vostede me dirá. Bueno, é unha casualidade que a veces xa dá que desconfiar, non? Que cada campaña electoral en Galicia pasen estas casualidades, sempre. Pasan as mesmas casualidades e sempre lle pasan os mesmos. Pero, en todo caso, hai que ser moi respetuoso ca xusticia, nós vamos a traballar, a vida é dura e hai que seguir defendendo aquelas cousas nas que crees. Esa operación Pokémon produciuse, non ten nada que ver naturalmente un día despois de que a petroleira mexicana Pemex asinara eses contratos para construir buques hotéis en Barreras, en Vigo, en Navantia, en Ferrol. Vostede di que non dará emprego, non darán eses contratos de emprego a 3.000 personas durante 2 anos, como afirman desde a Xunta de Galicia, senón só a 300. Sexa como sexa, 300, 500, 1.000, os que sexan, cabe lembrar que en todo o ano pasado, en todo o naval, en toda España, só se asinou un contrato, coido que nun astaleiro de Asturias. Bueno, empezamos por 2 contratos, se te parece. Unha semana antes ou 2, un empresario de Vigo asinou 2 contratos por 2 bancos superimportantes sin facer tanto ruido, o sea que algo se empeza a mover, non? O empresario Manolo Rodríguez, de Rodman, que fai 2 contratos moi importantes. Que o contrato con Pemex é un contrato importante, é que é importante. Que é positivo? É impositivo. O que non se pode dicir o que non é. Cando eu digo 300, non o digo eu, dicen todos os sindicatos do naval, todos. Ao presidente Feijóo e a Javier Guerra lle bailan moitos ceros, non? 14.000 empleos co plan eólico, 0. 1.500 empleos en Mitsubishi, 0. 1.000 empleos nos coches eléctricos,
cero. Por lo tanto, eu creo que a credibilidade é máis ben escasa, pero en todo caso, o de Pemex é unha boa noticia, porque por pouquiño que mova o sector, solo movelo un pouco é positivo. O resto, eu creo que sobraba esa parafernalia electoralista, porque, insisto, 15 días antes, un empresario de Vigo firmou 2 contratos importantísimos de 2 buques e prácticamente pasou desapercibido, sendo tamén unha moi boa noticia. Non pretendo tirar por terra ese razonamento, pero o sector de Rodman é diferente, non? É de iates, de iates de luxo en moitos casos. Pero en dimensión económica moi cercanas. A Xunta vende a aprobar destinar 10.700.000 euros a patrocinar eses 2 novos modelos de furgonetas eléctricas, a Berlingo e a Partner, que vai construir afortunadamente a factoría de PSA Peugeot Citroën en Vigo e que levarán o nome de Galicia. Hai quen pensa que se trata dunha axuda encuberta, pero para evitar os recortes de plantiña que se ian producir xa no vindeiro mes de outubro. Se vostede fora presidente da Xunta, non o faría? Bueno, eu creo que axudarlle a Citroën é clave para este país. A clave non é non axudarlle a Citroën. A clave é deixar solos a todo o demais. Por lo tanto, hai que axudarlle a Citroën, evidente, eso nos dá dividendos, e sobre todo nos dá seguridade en que un dos elementos clave do noso Produto Interior Bruto siga tirando, non? Hai un factor que se chama o índice de produción industrial. É o que mide o noso nivel industrial. Cae en España, sí, pero cae en Galicia 4 veces máis que en España. Eu creo que a destrucción de emprego en Galicia ten un doble agravante. Non é da construcción, como pasa en toda España. Estamos destruindo máis de 45.000 postos de traballo en sectores industriales. A industria en Galicia está o pasando moi mal, é un elemento ocasional. Dice, podemos axudar a Citroën? Sí, pero non olvidemos que hai detrás de todo isto unha destrucción masiva en todos os sectores industriales de Galicia, en calquer sector estratégico que me poda expoñer. Todo o mundo coincide en que os recurtes, a rebaixa dos gastos, é inevitable nas comunidades autónomas pola caída tamén dos ingresos procedentes do Estado e dos propios pola propia crise económica. A diferencia é sustancialmente en que capítulo recurtar. Promete que se chega a San Caetano non rebaixará ningún euro no investimento en sanidade, en educación, en gasto social, en xeral? Sí. Se me permites, empezo por o principio. Eu creo que para acadar un nivel económico hai 2 maneiras. Ti podes recortar gasto ou incrementar ingreso. Cal é o gran drama da dereita de Feijóo? Que renunciou a máis ingresos. Renunciou a poñer impostos á banca, aos grandes patrimonios, as rendas máis altas do IRPF no tramo autonómico, as grandes áreas comerciales. Optou por unha cousa que era sacarlle os dereitos básicos fundamentales. A sanidade, a educación, a dependencia, os pensionistas que teñen que pagar os medicamentos. Eu que che garantizo solemnemente é que no gasto social deste país non vamos a facer recurtes. Vamos a facer maiores ingresos, un novo modelo de fiscalidade. Vai a pagar quen máis ten, a non facer caer esta crisis, que é o que está facendo Feijóo en aqueles que son realmente víctimas da crisis. Eso íamos. Vostede di que establecerá un imposto á banca, gravará de xeito máis importante as grandes fortunas, as persoas, os cidadáns que teñan ingresos máis altos. Ademais, calculou, coido que hoxe mesmo, que obtería por ese último capítulo uns 52 millóns de euros na comunidade. E que máis? Porque con iso non é suficiente, ni moito menos, para salvar a caída de ingresos. Bueno, hai que facer medidas de eficiencia. Mira, a clave do futuro é en recorte de gasto improductivo. Feijóo dixo que iba a recortar a administración paralela, ningún. Seguimos con máis de 60 entes da administración paralela. O presidente di que recortou máis de 50 chiringuitos. Non recortou nada porque calcula 38 que eran as sociedades comarcales que xa estaban recortadas cando nos fomos nós. Non tiñan nin traballadores, non? É dicir, el sabe moi ben que en gasto productivo hai que invertir, en gasto improductivo hai que recortar. Hai medidas de eficiencia. Por exemplo, en sanidade, que é unha das claves, vostede sabe canto significa cobrarlle os medicamentos a todos os maiores de Galicia? 33 millóns de euros, en 3.500 millóns de euros de sanidade. Se fixáramos, como dice Andalucía, unha subasta de material sanitario conxunta para toda Galicia, cousa que se opón o Estado, ou unha subasta de medicamentos, forraríamos moitísimo máis. É dicir,
Hai moitas medidas de onde recortar. Eu creo que a clave é recortar con eficiencia, pero a clave é non sacarlle os que menos teñen. Logo non está vostede de acordo cos recurtes, os axustes que fixo Feijóo, o plan enerxético dos hospitais e centros sanitarios, esa plataforma logística que está construindo en Negreira para distribuir de xeito conxunto material dos Sergas, etc. Esas son medidas que poden ser positivas. O que me parece unha crueldad é cobrar os medicamentos a todos os pensionistas. O que me parece unha crueldad é despedir 1.500 sanitarios en 3 anos. O que me parece unha crueldad é decir a Xunta ahorra 300.000 euros o día. Non, pero non é que ahorra a Xunta, é que os pagan os paisanos. É que todo, se aforra a Xunta e pagan os ciudadanos, non aforra a Xunta. Mira, pode aforrar máis. Se lle cobra todo, se aforra todo. Non. Un Estado é un goberno, ten que ser un goberno equilibrante, equilibrador. Este goberno non é un goberno equilibrador, é un goberno de contabilidades. E Feijóo está máis pendiente da conta de resultados que de como viven os homes e mulleres deste país. Os 300.000 parados, os 730.000 pensionistas, os estudiantes, os 51.000 xóvenes que non teñen empleo. Por iso que ser presidente da Xunta, gobernar este país, non é ser o contable dunha empresa que a punto debe o haber, é o que lle axuda a vivir ben na mellor calidad de vida a estes ciudadanos. Eso que non está facendo este presidente. Varias das últimas enquisas, aínda queda moito, naturalmente, para ese 21 de outubro, moito en termos de campaña electoral, pero volven a outorgarlle ao Partido Popular a maioría absoluta. Que pensa facer vostede para revertir esa tendencia? Bueno, eu teño moitas enquisas que dicen que perde. Que perde? Sí, hombre. Periódicos tan pouco sospeitosos como La Razón acaba de anunciar que lle dá unha horquilla entre 33 e 37. Periódicos estaría aí a cousa, non? Non, 33 e 37 sería un tema moi aí, pero se me permites un recordatorio. A Javier Arenas todas as enquisas lle daba que ganaba con maioría absoluta, que lle sobraban 5 diputados. Se hoxe lle preguntáramos a Javier Arenas, dicía, non me falas de enquisas. Eu non lle vou a decir non me falas de enquisas. Non cabe duda que o elemento máis preocupante que temos nas enquisas, a Voz de Galicia acaba de sacar unha, na que ve que tamén estamos aí todos no fío da navalla, pero que dice un dato que é tremendo, non? Dice que o 60% das persoas que foron interrogadas, preguntadas, non dicen o que van a votar. Proyectaron unha enquisa. Con un 60% de xente que non se define, complicadísimo. Por lo tanto, eu creo nos ciudadanos, creo na xente, os ciudadanos non se van a equivocar nunca. Esta ten que ser unha campaña, pero clave, hai que dicirlle a verdade aos ciudadanos. Isto está moi complicado, temos que tomar decisións complexas, pero vamos a tomalas para repartir as cargas, sobre todo para que o peso da carga caiga nos que máis teñen. Desde o principio case todo o mundo interpreta a abstención como o maior perigo que ten un Partido Popular nestes comicios. É para o PSDG? Temen tamén a abstención? Tamén, sí, eu creo que... Eu teño unha teoría. Teño unha teoría que cando a xente vota gana a esquerda, e cando a xente non vota gana a dereita. É dicir, porque a dereita ten un electorado máis fidelizado, non? De feito, non hai máis que ver as tablas, non? Por lo tanto, eu creo que o que temos que pedir... Eso en Galicia. En Galicia, sí. En España sería todo o contrario até o de agora, máis ou menos. Eu falo en Galicia, non? Por lo tanto, eu creo que hai que pedirlle aos ciudadanos que teñen que votar. Incluso aqueles que estén disgustados con determinados políticos, coa clase política, porque hai que construir a política incentivando a que nos faiga ben e cambiando. Pois non me gusta usted, por voto outro. O modelo francés, o modelo inglés, son modelos de alternancia rapidísima, non? Cada 4 anos prácticamente goberna un, goberna outro. Eu que lle pido a xente que, máis alá de que estén contentos ou disgustados, que vayan a votar e que escollan unha opción política. Por que? Porque mal asunto o día que non haxa política. Eu espero que nunca ningunha xente da que nos está escoitando teña que dicir ojalá volver a haber políticos. Sería un dato horroroso. Por lo tanto, fagamos unha política positiva asumindo que os erros hai que corregirlos e hai que cambiarlos. Os socialistas galegos dixeron desde o comezo da campaña que a presencia de Mariano Rajoy neste tempo electoral da nosa comunidade perxudica claramente a Núñez Feijóo, pero a presencia de Alfredo Pérez Rubalcaba? Bueno, eu creo que os desgastes máis importantes teñenos aqueles que gobernan. O digo porque Rubalcaba, das enquisas propias do Partido Socialista mesmo, tampouco acaba de despuntar, non? Bueno, eu creo que é un momento difícil para calquer político, non? Pero, en todo caso, eu creo que hai que ser honestos e defender o que se cree, non? Hai un dato que non é menor, non? Este fin de semana pasado,
Mariano Rajoy en Ourense e Feijóo en Coruña. Non quixo nin arrimarse a él, non? No fondo, todos sabemos por que adiantaron estas eleccións. Feijóo adianta estas eleccións porque lle manda a Mariano Rajoy. Porque Mariano Rajoy sabe que despois das eleccións vai a tomar, se gana en Galicia, unhas decisións tremendas en coste ao rescate. Sabe que lle van a rebeixar as pensións aos maiores, que van a reducir traballadores públicos e que van a reducir máis a nosa sanidade e a nosa educación. Por eso, Feijóo, que sabe eso, non quere asociarse para nada ao que é a presencia de Feijóo con Rajoy. Bueno, eu creo que hai que ser honestos e dicir a verdade. Teñen que saber toda Galicia. Ten que saber que se lle paramos aquí os pés á dereita, se lle paramos os pés a Mariano Rajoy, revisará un pouco toda a dereita europea ese modelo de recortar por recortar, non? Case todos os expertos opinan que os debates en televisión entre candidatos apenas varían a intención de voto dos cidadáns. Por que entón os partidos políticos marearon tanto a perdiz para fixar ese estrés cara a cara na televisión pública? Eu creo que, máis que marear a perdiz, hai unha cosa que é de sentido común. Somos 3 candidatos. Un debate a 3 era o normal. Feijóo non quere un debate a 3. Bueno, pois non quere un debate a 3 como quere a 2. Se 3 días, 2 con 2. Que é o normal? Pois o normal é que fagamos un sorteo que día che toca, con quen che toca debatir. Pero vostedes querían unha data nun dos debates nos queríamos, que coincidía cun partido de fútbol. Non, ese era o presidente. O presidente Feijóo quería decir cando debatía ele e cando debatían os outros. Bloque iso é tal día, oiga, pero vamos a deixarlo así. Vayamos a un sorteo, efectivamente, parece que hai un acordo, se hai un acordo, e se non, a un sorteo no que cada un debate cando lle toca. Transparencia, publicidade, eu creo que vou debatir. Porque máis alá de que cambia ou non cambia o voto, a xente ten que saber. E o candidato ten que quedar prisioneiro tamén das súas verbas para saber ben o que lle dice aos ciudadanos. Eu creo que cada vez que Rajoy ve o debate con Rubalcaba, se ten que poñer colorado. Porque todo o que negou ali é justamente o que está aplicando en este momento. Esta pregunta lle la vamos facer tamén aos outros candidatos, por adiantado. E que pasaría con Pachi Vázquez se o vendeiro 21 de outubro os resultados que consiga o PSDG están moi por debaixo do que vostede agarda? Hombre, primeiro, o Partido Socialista de Galicia vai ter uns bons resultados. Eu aspiro a ter un goberno de progreso cunha amplia maioría socialista. Esa é a aspiración e non hai ningún solo dato en este momento que apunten a outra hipótesis. Pero outra posibilidade sempre existe. Polo tanto, hai que distinguir entre o posible e o probable. Todo é posible, pero é moi pouco probable. De todas maneiras, eu sabe que eu son médico, son traballador público, teño a vida mida. O que me pasa a min é absolutamente intrascendente. Para min, para o partido, para Galicia, non? En este momento, co drama tan importante que teñen miles de galegos e galegas, eu creo que só temos que pensar en como lle podemos arreglar os problemas da xente e, sobre todo, non ser nós nunca un problema para a xente. Por lo tanto, por min que non se preocupe nadie, eu vou a vivir exactamente igual, non vai a pasar nada, eu que lle pido a xente que acerta a escoller o mellor para Galicia. Eso é o máis importante. Desde a famosa manifestación da Diada de Barcelona, os nacionalistas do BNG semellan ter sido, se cabe, máis sinceiros nas súas intencións do que queren facer con Galicia ou as súas ínfulas independentistas, non se cabe. E complicaría iso un pacto postelectoral co PSDG? Ou aquí realmente vale todo? No, mira, eu creo que o problema máis importante... Sí, o problema máis importante que ten Galicia en este momento, eu creo que é a falta de confianza de Núñez Feijóo no Estado das Autonomías. Acaba de decir que el non cree no Estado das Autonomías. Por lo tanto, con un presidente socialista nunca habrá ninguna aventura extraconstitucional. Nunca. Pois mesmo Rubalcaba falaba dun Estado federal. Sí, pero en certo modo xa estamos nun Estado federal. Claro. É un Estado autonómico, un Estado singular en toda Europa, pero o máis importante, eu son a garantía, unha amplia maioría de un goberno de progreso, dunha amplia maioría socialista, é a garantía de que habrá un goberno de progreso sin ningún tipo de aventura fora da Constitución. Dentro da Constitución, todo. Fora, nada. Cal é o debate? Fíxate que está dicindo o Partido Popular unha cousa importantísima para Galicia. Lembre que lle preguntei polo BNG, non polo Partido Popular. Non, pero por eso lle digo por o que vai a pasar en Cataluña.
Cataluña non vai ter ningún proceso de independencia, pero vai haber un proceso de refinanciación autonómica. Xa ve que o Partido Popular, Mariano Rajoy, lle está ofertando un novo modelo de financiación económica a Cataluña. Como vai entrar Galicia en ese debate? Sin reformar o seu estatuto, por culpa do Feijóo, e en inferioridade de condicións. Por lo tanto, eu garantizo constitucionalidade, autogoberno, tranquilidade e sosiego. Non me preocupa para nada propostas que faga nadie en outro sentido. Influí para que vostede dera o salto á política, que o seu avó materno fora alcalde de Maside, na provincia de Ourense, durante a República, e fora despois represaliado durante o franquismo? Eu vivín con ele, os meus pais eran, estuveron na emigración, eu vivía sempre interno e con meus abuelos, non? É curioso que hasta moi poquinho antes de morrer nunca falou deso. Estaba prohibido falar na casa de política. Eu creo que foron momentos, tuveron que pasar momentos moi duros, non? E eu sempre tuve un certo distanciamento da política na principio da vida, porque na casa, aquí non se pode falar de política, non? Cando te vas facendo adulto, valoras aquelas cousas, que eu de pequeno decía, non lle gusta a política, pero non había nin tan siquiera resentimento, eu creo que era medo, non? O sea, medo que tampouco había por que ter medo, falo che do ano 60, 70, 80, pero nunca hubo unha vinculación entre unha cousa e outra, non? Aquilo foi un silencio deses que te deixas agora cando ves, pero como podo estar con ele todo o día, ele estaba enfermo e non dormía ben de noite, estábamos ali, e nunca foi capaz de falar deso. Por fin souben, por certo, de onde ven o de Pachi Vázquez, Manuel Vázquez, chamabanlle a vostede dese xeito cando xogaba de neno o fútbol, porque había un xogador do Real Madrid que se chamaba Pachín. Os que peinan moitas canas xa saben quen era Pachín, que era un lateral do Real Madrid daquela época de Amancio, de aquela xente, e cando eres neno en un pueblo, pois sabes que era moi dado poñerche nombre de xogadores, non? Bueno, aquilo foi así, e eu prácticamente toda a miña vida, desde máis pequeno, sempre me chamaron Pachi, e a verdade nunca lle din maior importancia. Esta é a máis difícil de todas. Veña. Como dicíamos ao comezo, vostede leva casado, e ademais casado nada máis e nada menos, se non me equivoco, que 43 anos. Non, levo desde os 25 anos casado, pero éramos mozos facía moito tempo. Ten parella desde hai 43 anos, coa súa dona María Xosé está casado. Que parte de Pachi Vázquez coida que construiu ela? Eu creo que xa levamos tanto tempo xuntos que somos absolutamente complementarios, non? A min é o mellor que me pasou, desde sempre. Tuve a suerte, eu creo que cando ti te encontras e convives con unha parexa, pois eso, ten moito dosis de suerte, non? Eu tuve a suerte de ter unha compañeira que, en fin, vivimos todo o bo e o malo xuntos, e eu creo que, eu desde logo, fago moito caso do que me din na casa, eso eu teño que reconocer. En política tamén? En política tamén, porque lle gusta moito a política tamén, e, vive a política. Eu creo que con máis pasión que a min, non sei, pero con tanta, seguro que a vive. Don Manuel, Pachi Vázquez, gracias por estar connosco nestas entrevistas aos candidatos, neste espazo, por abrir esta tempada en Nove Acción, en Popular Televisión Galicia, o que lle imos dicir a todos os candidatos que pasen por estes sillóns, sorte, o vindeiro 21 de outubro. Gracias, boas noites. Moitísimas gracias a vos por a oportunidade de estar aquí, moitas gracias. Vostedes xa saben, a cita é aquí, en Popular Televisión Galicia, Nove Acción, de luns a xoves, a iso das 9:30. Mañán estará connosco, lembramos, o candidato á presidencia da Xunta, Francisco Jorquera, e pasado mañá, o candidato popular, Alberto Núñez Feijóo. Pasen unha boa noite.